Muy buenos días, señor presidente, señor Adán, señoras y señores diputados. Muy buenos días a todos. Antes de dar cumplida resposta a as cuestións que aquí se me formulan, quero e debo comenzar polo punto de partida que en asuntos como o que hoxe nos traen aquí debe ser asumido como indispensable e incuestionable polo conxunto da sociedade. Así é asumido polo Goberno da Xunta de Galicia e así, por suposto, é asumido tamén pola Secretaría Xeral que represento. Como ben recordaba a Secretaria Xeral de Igualdade na súa comparecencia do pasado xoves na Comisión Quinta, con motivo deste mismo asunto, o título 8º do noso Código Penal tipifica os delitos contra a liberdade e a indemnidade sexual, recoñéndose, entre outros mesmos, os acosos e abusos sexuais. Trátase de modalidades de violencia sexual que non só atentan contra a liberdade sexual, senón que lesionan tamén o dereito fundamental e a integridade física e moral, constituindo un atentado contra a dignidade e o desenvolvemento da personalidade que, xunto cos dereitos inviolables e o respecto á lei e os dereitos dos demais, son o fundamento da orde política e da paz social. A loita contra estas conductas é unha loita penal, pero, como ben di a exposición da presente iniciativa e que recolle o auto penal dictado ao efecto do presente caso, é tamén unha loita social, é unha loita que incumbe a todos. Ninguna sociedade que quera ser recoñecida como avanzada, democrática ou moderna poderá considerarse como tal se, xunto á resposta penal das conductas tipificadas, non cristalizan actuacións concretas o necesario esforzo activo, ilusionado e combativo na procura de efectiva igualdade entre homes e mulleres, punto indispensable para seguir construindo o progreso de calquera país. Cada un dende as nosas funcións, cada quen dende as súas esferas e círculos, debemos combater o sexismo co tía que lamentablemente aínda atopamos no noso día a día. Atopámonos ante unha loita pública, mais tamén privada, ante unha loita que se deberá cometer dende as distintas esferas de actuación de persoas e de institucións. E o deporte é un inmellorable medio, unha inmellorable materia para elo. Polos valores que representa e nos inculca, polas ferramentas que nos pon a disposición, o deporte ten todo o necesario para que o conxunto da sociedade poida ter nel un mecanismo máis cara á consecución da necesaria e desexada igualdade. Señoras e señores diputados, ninguna proba mellor disto que mirar a propia realidade. Os mellores momentos do deporte dos últimos anos, do deporte galego, teñen mulleres de protagonistas. Tamara Echegoyen, Sofía Toro, Teresa Portela ou cada un das deportistas integrantes dos equipos femininos e mixtos de alta competición que este goberno ven patrocinando desde a tempada 2009, 257 contratos de patrocinio ata presente, son artífices do patrimonio común de Galicia e que o seu deporte son, en definitiva, a clara mostra do excepcional caudal que o deporte feminino é exemplo para galegas e para galegos. Non quixera esquecer neste punto outro aspecto clave, vertente e tamén funcionalidade do propio feito deportivo, que é a educación. Foi a insigne galega Emilia Pardo Bazán, precursora de loita dos dereitos das mulleres no noso país, que moi lucidamente apuntou como a igualdade só podería conseguirse a través dunha sólida e completa formación. As persoas somos víctimas da nosa educación, dicía, e tamén abrir escolas e pecharemos cárceres, viña a apuntar moi graficamente doña Emilia. Neste puntal temos que seguir traballando todos, tirando para elo tamén do deporte. Con estas premisas, en o estrito cumprimento das nosas funcións, competencias e responsabilidades, a Secretaría Xeral para o Deporte abordou os feitos relativos ás xogadoras do Leis, así como as medidas que a futuro se establecerán respecto de semellantes situacións. Primeiramente, apuntar que a Secretaría Xeral para o Deporte contactou coas xogadoras afectadas, como moi ben vostede apuntou, contactos, entre outros, nas que se encontra a reunión que eu mismo
tiven xunto coa Secretaria Xeral de Igualdade o pasado xoves, onde se atopaba tamén unha representación da Asociación Coordinadora Nacional Galega da Marcha das Mulleres. Durante a reunión tivemos a oportunidade de trasladarlles a nosa preocupación e mediación, así como as medidas nas que ambas secretarías estamos a traballar cara a erradicar do deporte galego este tipo de situacións. Un contacto que sigue vixente toda vez que, sen ir máis lonxe, onte mesmo tiven a oportunidade de volver a falar con unha das afectadas. Volvendo a nosas estritas competencias, entre as medidas a cometer, quixera destacar o protocolo para a prevención, detección e actuación frente ao acoso e abuso sexual que nas próximas datas esperamos poder ter rematado. Aínda que en plena fase de elaboración, si lles poido adiantar que o protocolo de actuación terá por obxectivos primeiro, previr posibles situacións de acoso e abuso sexual no deporte federado de Galicia. Segundo, establecer un procedimento de actuación ante indicios de situacións de acoso e abuso sexual. E terceiro, promover un contexto social de rexeitamento e unha axeitada resposta ante calquera modalidade de violencia sexual. O papel das federacións será primordial, polo que ya desadianto tamén que a nosa Secretaría Xeral está a estudiar a obrigatoria adhesión polas federacións deportivas de Galicia para poder acceder ás futuras axudas federativas que dende o noso departamento se establezan. Esperamos que todo sume e que entre todos consigamos un deporte galego respectuoso coa liberdade e a integridade de todas e de todos. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor secretario xeral. Para turno de réplica ten a palabra.